Benvida a Coruña. Benvido a Ferrol. Benvidos E benvidas á Universidade da Coruña. Un lugar para descubrir ata onde queres chegar. facer novas amizades e superar retos e desafíos. Na Universidade da Coruña temos titulacións adaptadas a unha sociedade en constante cambio e centros de investigación de excelencia. O profesorado está preto de ti e acompáñate mentres aprendes, creas e investigas. Estudar na UDC é como entrar en 9 universidades europeas, o Eurocampus Immerge. E se queres máis experiencias, tes Erasmus. Fora das aulas temos moito máis. Teatro, danza, música, deporte, mar. O campus vive contigo día a día. Non importa onde O veñas. importante é onde queres chegar.